En todo este tempo que levo percorrendo o país, encontrei moitos conxuntos de pedras, pues, poden ser marcos, menires, incluso mámoas, que coincidían coa división territorial de los concellos, das comarcas, incluso de parroquias, e agora estou nos montes de Paladanta. Tenho aquí unhas notas, porque a veces se me vai o panchito, xa depois tendesme que corregir vos. Entonces aquí dividiría o Concello das Neves e o da Cañiza. Estou cerca da Franqueira, o Santuario da Franqueira. En este sitio pareime para contar, ao igual que noutros sitios de Galicia, hai a crenza, o ritual de poder cambiar o tempo. Cambiar o tempo é dicir, se fai mal tempo que veña sol, se fai moito sol e hai sequía, que veña a chover. As cousas gobernando o seu tempo. Hai que pensar que os homes, pois, unha das preocupacións que tiñan era que chovera, que fixera sol, porque delo iba a depender a cosecha, o outro, e hoxe é moi fácil para nós, se non hai patatas, vamos ao supermercado se podemos, collemos un kilo de patatas e a punto, e se veñen de Egipto, pois veñen de Egipto. Pero fai uns anos non era así, se comía, se a terra producía, e senón a cousa complicábase un pouco máis. Bueno, pois neste sitio, se conta, conocido como a Pedra da Auga, neste sitio se conta de que se podía cambiar o tempo. Non é solamente este sitio, a mellor algún pode dicir, mira que cousa trae Xoán, pero, bueno, pois en Xustáns, Puente Caldelas tamén hai, no Suído tamén hai, incluso na comarca do Barbanza hai determinados cruceiros con unhas figuras nunha capela que según moveras o santo podías tamén gobernar o tempo. Pois nesta, dende fai moitísimos anos, posiblemente anterior ao cristianismo, girando estas pedras ou facendo determinados rituais, se podía convocar o tempo. Unha delas, coido que era esta, agora está destruída, aquí debe de haber tamén mediación vandálica. A primeira xa foi colocar este mojón aquí, fijarse, se divide o territorio como mojóns santuales, pero xa fai moitísimos séculos antes había outro tipo de divisións ou de marcos. Entonces, movendo estas pedras según se orientaran, se convocaba a chuva ou o tempo. Unha sera se poñía mirando cara ao norte, viña tempo seco, se poñía cara ao sur, viña mal tempo, é dicir, viña chuva. Posiblemente nesta hai unhas cruces, dúas, unha se aprecia moi ben, a outra creo que está bastante desaparecida, que foi a cristianización deste culto. Logo chega e se cristianizou e se perdeu eso. Bueno, pois aquí temos o coñecido como a pedra, a auga ou a pedra que chamaba a auga. Cerquiña da Franqueira. Xa vos deixo. Espero que vos interesara, que se o coñecedes, se coñecedes outro rituales, outro en algún outro sitio, vamos alá e contámolo e difundímolo, porque é unha mágoa que estas cousas se perdan. Grazas por estar aí e darlle o botón de me gusta, vale?